Como estás, Nusca? Moi boas tardes. Hola, que tal? Moi boa tarde. Pois, genial. Sí, non? O tempo acompaña, a verdade? E ademais... Bueno, non acompaña moito porque non deixa de haber tronada e tormenta, está nublado con moito calor. Isto non é que sea fantástico para a horta, pero bueno, hai no que coller como veña. Temos por aquí unha manchea de consultas, tanto vía WhatsApp. Aproveito para pedirlle a Miguel Villar, que, como sabes, é membro xa desta familia da tarde, cale o número de WhatsApp para que todos aqueles ointes da tarde que queiran facer algún tipo de consulta ou teñan dúbidas poidan comunicarse con nós. Xa lles pido de antemán un pouco de paciencia, porque temos así bastante cousiña atrasada. Iremos con calma. Miguel, cale ese número? Esperamos as vosas mensaxes no 627 751 962. Teño por aquí unha consulta que pregunta polo seu limoeiro, Nusca, que este ano tiña a metade dos limóns podres. Podeino, a finais de febreiro, retirei todos os limóns que lle dei chegado e tirei no solixo. Que che parece? Será da chuvia? Será da mosca? Serán fungos? Mandou tamén algunha fotografía, non sei se ves esa cantidade de limóns aí tirados e podres. Tirados no chan, verdad? Sí. É verdad, pero mira, non é da chuvia 100%, porque ademais o limón non lle fai nada a chuvia. De feito, é un fruto que casi madura e crece no inverno, non? E tampouco non é mosca da fruta, porque a podremia sería de dentro para fora, o sea, daríamonos máis conta cando abrimos o limón, estaría a podredumbre máis en dentro. Neste tipo de podredumbre, que se ve perfectamente nas fotos, é como blanda, non? Os limóns están blandos, o sea, caen ao chan de blandos, de podres, ou, bueno, quedan colgados tamén, pero con ese moho blanco e así con manchiñas negras, que tamén é moho, non? E vendo o debilitamento que ten o árbol así en general, que nos manda tamén unha foto moi boa do árbol, aposto por podredumbre parda, o sea, provocada por un hongo, por unha fitótora, e vive no chan. No inverno, sobre todo, queda vivindo no chan, e que as chuvias volve a subir, porque vai como salpicando e vai subindo o árbol, non? Fixo moi ben en recoller os limóns do chan e tiralos á basura, porque iso non se pode compostar, porque estaríamos cambiando de sitio o problema, o hongo, non? Entón, despois estaríamos iscando pola horta. Eu tamén lle recomendo que quite todos os que ten no árbol, non só os que van caendo ao chan, porque os que están no árbol tamén se ven podres e sería un foco de infección tamén moi importante. Entón, que quite todos os frutos, por favor, que non os composte, que tire con eles á basura, que sanee o árbol, porque se ven tamén como ramas mortas, non? Entonces, eso todo fuera, que o deixe limpo, que rastree o chan abaixo, o sea, todo o colo do chan, para sacar toda esa materia que ao mellor posiblemente teña incluso follas ou frutos podres de outros anos, porque esa cantidad de podredumbre non é deste ano, xa o tuvo que ter xa o ano pasado e fai 2 anos. Entón, que limpe ben todo o colo e que rastree todo do chan para tirar tamén con eso o máis lonxe posible de calquera outro limoeiro ou naranxeiro, non? E neste caso no chan estaría genial que botara un tipo de bacteria que vai comendo como a hongo, é como un hongo, non? Que se chama tricoderma, e que se bota no chan. E o árbol é moi importante que lle bote cobre. Eu neste caso, pois, diríalle oxicloruro de cobre, e se fora máis contra o inverno, diríalle o caldo bordolés, que é outro tipo de cobre tamén, pero que vai aguantar mellor o frío. Pero agora, como ven máis o bo tempo, digamos, que lle bote oxicloruro, e que cada mes ou cada 2 meses, todo máis, unha man de cobre. Pero a todo o árbol, o tronco e incluso o chan, porque ten xa unha infección tremenda, e entón, pois eso, teno que ir tratando pouquiño a pouco e con precaución. E se bota a tricoderma, porque é a que vai a axudar de verdad a matar o hongo a fitótora, non pode botar cobre no chan, porque o cobre mataría a tricoderma. Entón sería como contradictorio. Eu ánimo, o sea, que non decaia porque lle vai a levar tempo, pero é unha cousa que se pode sanear.
Ao final hai solución, pero claro, como todo, Sí. hai que dedicarlle un poquinho de tempo e ter moita paciencia nestas cousas da horta, Paciencia. de verdade, Nusca, hai que ter paciencia, Sí. paciencia, que a nai da ciencia. Sí. Oes, queres escoitemos a voz de algunha das ointas, ointes habituais Por suposto, que teñen dúbidas e claro. consultas? Veña, pois imos Veña. ver que preguntan por aquí. Hola, meu nombre é Mónica, chamo de Pontevedra e acompaño unhas fotos con esta consulta. A semana pasada caiu unha granizada importante aquí na zona e esta semana as plantas en general, as tomateiras, as berenjenas, os pimentos, incluso as fresas, mostraron unhas manchiñas que no primeiro momento pensei que eran, pois eso, dos golpes dos granizos contra as follas. Pero observando un pouquiño máis detenidamente, puden ver que iso solamente era nas follas baixas, polo que intuyo, sospecho que poida ser unha plaga. Gustaríame saber se Nusquiña me pode axudar con esta duda. Ai, Nusquiña. Gracias, A un ver. saludo para todos. Un saudiño. Mira, eu creo que isto que xa contestamos algo, se non era este, era moi parecido a semana pasada, pero bueno. A min tampouco me parece que sean golpes de granizos para nada, porque tuve que ir correndo a mirar fotos, a que vexo penso que foi a da semana pasada. Eu estou casi segura que, mira, que o que ten no tomate é alternaria, porque pola forma que teñen as manchas, non? Que son así como se foran dianas, non? Entón que é alternaria. E con toda a razón, normal que estea na folla de abaixo, porque a alternaria tamén é un tipo de hongo que se mantén activo no inverno, no chan, e despois que as salpicaduras e os regareas e pode saltar as follas máis baixas. Para evitar isto, quitamos as follas máis baixas do tomate e aí xa nos libramos de moita enfermedad. E despois hai que botar o sea, podemos contrampear. Agora mesmo podemos botar tamén o oxicloruro de cobre e temos que alternalo con tratamientos que non sean tan agresivos como o cobre, que aínda que está autorizado en agricultura ecológica non se pode botar máis de 2 veces en toda a campaña. Entonces alternamos con de cabalo e a semana seguinte con leite con bicarbonato. E o da fresa tampouco é un hongo, eu penso que é unha viriosis, ou sea, parece unha viruela que ten a fresa, que é moi común, sobre todo cando hai moita humedade. E tan pronto como empeza a vir o calor, esas manchas desaparecen en por sí solas. Home, volven no inverno, pero non é algo que vai a marcar a vida da fresa, nin a produción da fresa. Podelle quitar esas follas que teñen esas manchiñas violáceas e agora que ven o calor, xa se susana o problema hasta o inverno que ven. Listo, vai a ir genial. Pois veña, a ver se hai sorte e xa nos contarás na seguinte comunicación ou WhatsApp como foi este remedio que che deu Nusca. E temos máis consultas Nusquiña. Nusquiña. Teño outra por aquí, a ver se lle atopamos solución a esta amiga, a ver. Decidín botar 3 días continuos, ou se sería o terceiro, o Equisetum de forma intensiva, como nos indica Nusquiña nos seus vídeos. O que non sei é se estuve acertada, eso primeiro, e o segundo, se agora como teño que proceder, se teño que axudar o sustrato de alguna maneira, as plantas de alguna maneira, se debería reforzar, vigilar. Nada, estou nas vosas mans. Graciñas, chao. Está nas túas mans, Nusca. Sabes, pois, como dixen antes, é perfecto o Equisetum, o sea, a cola de cabalo, e alternala con leite con bicarbonato. Si queres reforzar un pouquiño máis, encontra aínda ortigas por aí que non estean en flor, que agora se están un pouco xa empezando a florear, que faga un purín, e que yo aplique como riajo. A ver, tamén eu podía aplicar foliar, pero como vai a estar ocupadas as follas co bicarbonato e máis que a cola de cabalo, eu aplicaría yo de maneira radicular no riego para facer un refuerzo. Ou de consuelda rusa. Si ten consuelda rusa, calquera destes dous purins van a axudar como reforzo nas plantas. Perfecto. E listo.
Pois temos máis consultas. Estas se chegaron vía WhatsApp. Miguel, tes por aí algunha, non? Sí, teño unha para ti, Nuska. Hola, esta pregunta é para Nuska, son Julia de Valeira. Por aquí fanlle un no aos allos nas cintas e deixanos así, dicen que pa que medre a cabeza. Está ben ou non está ben? A ver, é unha costumbre que eu non comparto porque para mí non ten fundamento, nin ten sentido. Agora, eu non lle quero quitar a ninguén as súas costumbres, que cada un faja o que vexa, pero bueno, eu penso que é contraproducente facerlle eso porque dañas os lazos, non? E pode ser unha entrada de hongos ao final do ciclo do allo, non? Ti doblas eso e de alguna maneira faslle daños, faslle como pequenas cicatrices, faslle como cortes, fisuras, e por aí pode ser unha entrada de hongos pa a cabeza de allos. Entonces, a min unha por eso, e outra é porque a planta sigue facendo a fotosíntesis polas follas. Si ti llas dañas, con esa idea de que vai a engordar o bulbo máis, a planta deixa de facer a fotosíntesis, o sea, que interrompes a circulación da salvia desde as follas hasta o bulbo e reduces a funcionalidade das follas, non? Que aceleras a senescencia, porque iso só sabe facer o allo perfectamente cando está preparado e se ten o bulbo do tamaño que iba a crecer, non por doblarlle as follas vai a crecer máis, o sea, ese traballo xa está feito de meses anteriores. Entón, se aceleras a senescencia e lle dobles as follas á forza, o allo non cicatriza ben en dentro, porque a senescencia é un proceso natural que fai as plantas que o que fan é coller toda a sustancia que teñen nas follas e metela para dentro, para o bulbo ou para as raíces, pero neste caso para o bulbo, para que o bulbo estea máis fuerte, máis sano, que seque mellor, que cicatrice mellor e que non jome tan rápido. O sea, que cando o bulbo xa está maduro, xa a planta se encarga de facer a senescencia ela sola, non? Vai amarilleando pouco a pouco, con orden, e aproveita todas esas reservas que tiña nas follas. Entón, non é unha costumbre que me guste facer, que comparte, nin que aconselle. O sea, o pescozo pecha ben por el solo, seca, ponse duro, vai criando as capas exteriores, esas que teñen os allos. Ti cando abres un dente de allo ten como unhas capiñas blancas. Bueno, pois eso con oxígeno as cintas que ten arriba, que están verdes. Si ti llas doblas antes de tempo, a capiña blanca protectora que cubre o allo e máis a cabeza de allo non se forma tan ben. Entón, por iso eu non me gusta, non aconsello, eu non o fago. Pois aí queda a consulta coa súa correspondente resposta. Agradecemos moitísimo a participación nesta sección e que enviedes tamén fotografías na medida do posible para que ese diagnóstico que vai facer Nuska sea o máis preciso posible. Sempre axuda moito, verdade, Nuska, ter unha imaxe deses problemas que tedes cos vosos vexetais, na vosa horta. Teño por aquí un audio antes de pasar a novas consultas vía WhatsApp. Imos escoitar a ver que nos din. Boas tardes. Teño estes pepinos con oidio, os outros dous non teño moita idea. Entonces, bueno, ao final o do oidio arranqueino e os outros dous botelle cola de cabalo e estou, bueno, quitelle así algunha folla e estou esperando a ver que pasa, se non os teño que arrancar tamén. Gracias. Gracias a ti, amiga. Bueno. Que lle dicimos? Gracias. Eu penso que este tamén é repe, pero que falamos que precisamente o que tiña o oidio foi unha pena que o arrancase, porque precisamente o oidio a mellor é o máis fácil de curar, porque é un tipo de hongo que simplemente se pousa na parte da arriba da planta e non é como interior, non se mete en dentro. Bueno, está facendo moi ben, o sea, cola de cabalo, pero diríalle que alterne con leite e bicarbonato, non? Porque a cola de cabalo tamén, con botarlle a cada 10 días, xa estaría. Pero o leite con bicarbonato potásico vai a axudar a que non se acabe de instalar ben os micelios do hongo, e que non dañen, que non sigan dañando a planta, non? Dígolle igual que a outra amiga, si pode facer un purín de consuelda rusa e aplicalo de maneira
de riego, o sea, a través do riego vai a axudar a reforzar moitísimo a planta para que se enfrente de mellor forma, porque se pon máis fuerte e enfréntase mellor aos hongos. E así, eu penso que lle vai a ir genial. Pois veña, agardamos tamén confirmación de que che foi ben este consello, este remedio de Nusca. Mais consultas que nos foron chegando vía WhatsApp, Miguel. Sí, temos outra consulta na que nos preguntan, Nusca, si os bulbos dos allos silvestres se poden comer. Totalmente, o sea, bueno, sempre cando se asegure de que son os allos como é, Allium triquetrum. Teño un vídeo para enseñar eu perfectamente distinguilo por todo, polas follas, polos bulbos, polas flores, polos pétalos, por todo. Pero si está segura de que é Allium triquetrum, absolutamente sí, se poden comer. O que pasa que ahora mismo crían como unha corteza protectora pola parte de fora que é un pouquiño como unha cáscara, xa non é tan blandiña como cando ten a flor, non? Que se pode comer xa o bulbo así tal cual picado. Agora cría como unha conchiña pois parecida como unha casca de ovo, por exemplo, non? Que ya hai que quitar porque xa é dura. Bueno, pois sería como estonala, sí, pódese comer. Pois mira, temos outra consulta. Nieves desde Vigo di: encontrei no medio dun monte esta planta, creo que é pasiflora. A cor despístame, se consigo que me prendan frutos, cómense. Mira, sí que pasiflora, sabes que pasa? Que estamos acostumbrados a ver un tipo de pasiflora, pero debe de haber, non sei, pero cientos e cientos de clases diferentes de pasiflora, non? Pasiflora ou o que ven sendo maracuyá, ou que tamén se chama a fruta da pasión, non? Ou chamalle moita xente tamén a pasionaria, non? Pola forma que ten a flor, que ten, bueno, hai un retaleo dicindo que son os clavos de Cristo, cas 7 follas, cas 5 llagas, bueno, por eso se chama tamén a pasionaria ou a fruta da pasión. E sí, a ver, posiblemente sea comestible, pero sempre o hai que comer cando xa estea moi maduro, pero eso todos os maracuyás, todas as pasifloras, porque se está moi verde, vai a ser indigesto, sabes? Tamén hai algunhas pasionarias que non dan frutos, que son só ornamentales, pero si lle dá fruto cando estea moi maduro, que o probe. Sobre todo, si non ten astringencia cando o coma, porque algunhas frutas destas son como só ornamentales, faise o fruto incomestible por tanta astringencia que contén. Pero que sí, que o plante. Pois aí está o consello. Lembramos novamente o número de WhatsApp para que, na medida do posible, a xente non perda ese bo hábito de enviar esas consultas a Nusca Chousa, que está todos os xoves por aquí. Sí, estamos moi atentos a esas mensaxes no 627 751 962. Nusca, ata semana que ven. Hasta a semana que ven xa. Sí, Dios, xa chegamos a 6:25 e que este tempo he visto non visto, flash. He visto non visto, pasoume voando. Bueno, pois nada, pa semana volvémonos a ver aquí e espero polas vosas consultas con moita ansia para vos poder axudar na medida do posible. Un biquiño, Nusca, ata loguiño. Un biquiño, hasta a semana. Radio Galega.